pechan 250 camas, 52 no Gil Casares, 161 no cirúrxico de Conxo e 38 no Hospital Clínico. Este é o ano que máis, que un maior volumen de camas pecha durante máis tempo, porque no Gil Casares, as 52 do Gil Casares máis 20 de Conxo pechan dende 1 de xuño ata 15 de outubro. Entón, isto non é un peche de verán, porque 1 de xuño non é verán e o 15 de outubro tampouco é verán. Entón, é un peche durante varios meses co obxectivo de prolongar o peche do mes de outubro, como xa intentaron o ano pasado, na medida que puderon, ata case o mes de decembro.